este fantástico aspecto que presenta o Estadio Municipal de Riazor. Máis ou menos unhas 20.000 persoas, uns 20.000 espectadores os que hai presenciando en directo este Galicia 1-Venezuela 0. Partido pola Unión do Fútbol Galego, aquí están representados, senón todos e a meirande parte, dos grandes xogadores que hai no noso fútbol espallados polos grandes equipos da Liga Española ou mesmo do mundo. Unha primeira metade na que marcou Iago Aspas e da que sacamos moitas lecturas positivas. A ver, dende o palco, Alfonso Hermida, que lectura se sacou desta primeira parte do partido de Riazor? A ver, que nos conta o alcalde da cidade, a cidade que acolle o regreso de Aremandiña 8 anos despois do último partido, tamén aquí no estadio de Riazor, Silo Ferreiro, boas tardes. Hola, que tal, moi boa tarde. Bueno, que supón para a cidade da Coruña un partido como este? Pues nada, un orgullo e un honor, non? A verdade é que, bueno, aquí na Coruña, cando foi o debut hai uns anos, non, de Aremandiña, disfrutouse moito, e eu sei tamén, non? Creo que a xente está disfrutando, xente de todo o país, e ademais, bueno, ganando, non? Co cal, perfecto. Fútbol de calidade, non? Pois, a verdade é que temos un equipazo, non? Medio campo hacia adiante impresionante o equipo, non lle ten nada que pesar a ninguén, e para ter unha defensa así de circunstancias, digamos, tampouco estamos pasando apuras, o sea que sí, moi ben, moi ben. Bueno, é unha semana especial, Día das Letras, o centenario das Irmandades, agora a Irmandiña aquí. Sí, a verdade, temos unha semana intensa de actos aquí na Coruña, non? A Coruña, bueno, por ser cidade de Manuel María, unha das cidades de Manuel María, cidade onde se fundaron as Irmandades, e hoxe estará collendo partido, pois foi unha semana intensa de, bueno, de do que é, non? Tamén do carácter galego que ten esta cidade, non? E desa conexión con o resto do país, que, bueno, ás veces non estivo sempre aí en primeiro plano, pero creo que é evidente, non? Que hoxe xa ninguén discute que a Coruña é unha cidade que sinte Galicia como a que máis. Volvendo ao partido, vaya carga de simbolismo ten que Riazor celebre un gol de Iago Aspas, non ten o seu aquel, non? A verdad que nunca imaginei que iba a estar celebrando un gol de Iago Aspas en Riazor, teño que recoñecelo, pero, oye, sin ningún problema, contentísimo. Gracias, alcalde. Ahora celebramos un de Lucas, la segunda. Vale, gracias, alcalde. Segunda metade, Luis Tibiraos, apúntanse 3 trocos. Sí, confirmou unos Michel cando se retiraban o túnel de vestiarios que nesta segunda metade ían entrar Diego Mariño, Xoán Domínguez e José Lu, outro dos nosos xogadores internacionais. Bueno, veremos cales son os 3 xogadores que deixan o equipo. A primeira parte, bueno, que nos deixou boas cousas da selección galega, Xosé Ramón. Sí, penso que en defensa non pasamos apuros. Bueno, agase a falta que lanzou Venezuela. Despois, en ataque, sí que temos que, penso que mellorar un poquinho máis, non, hora da segunda parte. Penso que temos que mover o balón a máis velocidade, penso que ten que haber unha mellor mobilidade. Bueno, nos falta un poquinho chegar máis por bandas, centros, ver cousas máis interesantes, non, en ataque. En defensa sabemos que non vamos a pasar problemas, por lo tanto, creo que o equipo ten que aportar moito máis en ataque. Mosqui, Diego Mariño, Xoán Domínguez, sí. José Lu, protagonista con Tibiraos. Sí, un deses exemplos de integración dos que falábamos antes de comezar o encontro. Pape, que foi chamado a última hora. Pape, menudo ano, campeón de Europa sub-19, salvación co filial, debut co primeiro equipo, clasificación para Europa. Bueno, nada, como digo siempre, muy contento. La verdad es que la temporada fue inmejorable, como dije, pero siempre se puede mejorar. Nada, aún soy muy joven y tengo mucho que aprender. Y muy contento de venir aquí. Siempre es una buena venir aquí con la selección y siempre hay que aprovechar los minutos que me van a dar. Voy a salir a tope y aprovecharlo, como siempre. ¿Por qué te fixo una especial ilusión vir convocado? ¿Sientes-te ya plenamente galego? Sí. sí. Siempre intento aprender un poco con los amigos y nada, siempre digo un palo galego un poquiño, pero así ainda non te soltas. Pero bueno, así de coña, siempre estamos ahí falando un poquiño galego, pero si sigo un poco más, creo que podría hablar. Muy contento. Gracias a Pape Cheik. Sabemos, un galego como nos. De Senegal, pero galego de pura cepa. Sí, eu coñezo bastante ben, porque cando estaba nos Montañeros, sendo cadetes hasta en División de Honor, ¿no? Sí. Nos sorprendíamos a calidade que tiña, nos sorprendíamos de por que non tanto Deportivo o Celta non había elevado, sí. ¿No? Incluso, bueno, pues sonaba incluso para o Madrid. Ao final o Celta
foi o que levou o xogador. Sí, sí. Bueno, vai principiar a segunda metade e temos os tres trocos na selección galega. Quedan fora Sergio Álvarez na portería, 45 minutos para Diego Mariño. Queda fora Fran Rico, entra Xoán Domínguez e queda fora J. Peleteiro, entra Joselu. Eu preguntábache, Mosqui, seguro que queres ver os tres, pero algún que quieras ver máis destes tres xogadores que acaban de entrar. Bueno, pois os tres, non? Quizá Xoán Domínguez, que non xogou tanto no Deportivo como podería ser, pois estará un pouco mellor, un poquinho menos en forma, non? Pero lle vai a vir ben este partido. En canto a Joselu, pois fai cambiar un pouco o dibuxo que tiña, non en número, pero sí en situación, porque Lucas e Aspas van a ir ás bandas, quizás vamos a ver máis xogo por fora, un Joselu pois máis rematador, non? Máis no sitio, non? A gran pregunta, Timi, é que é de Joselu, porque este cada ano nun equipo. Este ano no Stoke. Sí, este ano marcou 4 goles no Stoke. A verdade é que tivo que competir con xogadores como Bojan ou como Arnautovic. O certo é que o Stoke realizou unha boa temporada, acabou na novena posición. Ollo a Luca, a Iago Aspas, Iago xogaba atrás, acabou sacando Venezuela, dicías, Timi. Sí, o que se pode decir de Joselu é que é dos poucos que marcou goles na primeira española, na primeira alemana e na primeira inglesa. Pois, bueno, non sei se decir... Non queda a Liga Italiana, sí, eh? Non é moi habitual, pero un inquieto. Ademais, en Alemanha, xogando cada temporada nun equipo, porque estivo en Frankfurt, estivo no Hoffenheim, realmente ten moito mérito o que está a facer Joselu. Aí o temos precisamente presionando ese inicio do xogo venezolano, os problemas que tiña o porteiro Fariñez para xogar con Chancellor. A recuperación de Galicia con Denis Suárez. Vemos a Denis xogando con Xoán Domínguez. Decíamos que era este ano non gozou de demasiados minutos no Deportivo, tan só participou en 5 partidos. Este Álex Bergantiños. A pelota na banda esquerda con Angeliño, Lucas Pérez. Lucas Pérez perseguido por 3 xogadores da selección venezolana. Quería tocar para Angeliño. Ese balón que non puido controlar o xogador de Coristanco. En Venezuela non aprecio ningún troco. Creo que se manteñen, sí, manteñense os mesmos 11 que principiaron o partido. Toca de novo Angeliño para Lucas. Pisou Lucas, non puido marchar. Non sei se se pode considerar canteira, pero eu creo que sí. Hai moitos xogadores aquí que están xogando agora ca selección galega e que están triunfando fora, a veces marchando dende pequenos ou, bueno, non tendo posibilidades de sacar unha edad avanzada e van a fora e triunfan, non? Por lo tanto, bueno, me parece curioso, non? Caso de Lucas, Joselu, Jota, Angeliño, Denis, xente que marchou de abaixo, sí, sí. Bueno, que triunfa fora, non? Eu creo que perfectamente os podemos considerar canteira. Sí, no, perfectamente, no. Está claro. É dicir, si van por grandes, tendo 15, 16, 17 anos, está claro que existe canteira. De feito, cando marchan fora e despois volven, dan como unha madurez que conseguiron fora, que cos seus equipos, o caso de Lucas e o caso de Iago, marcharon e viron e son outros xogadores como máis maduros, non? Aí temos precisamente a Iago Aspas. Iago que vai encarar a Villanueva, o que lle fai a Villanueva, o centro de Iago, o remate de Joselu. Xa se perfilaba para facer esa cabezada, acabou a pelota nas mans de Fariñez. Sí, levamos 4 minutos e, bueno, xa vimos dous centros, non? Como decíamos, que era o dibujo cambiou, bueno, sabemos un delantero centro, bueno, típico, non? Que vai a rematar, un home alto, entón, bueno, pois, con Lucas e Iago polas bandas, pois eu penso que aí xa ten moita máis fortaleza polas bandas o equipo e pode ter moita máis presencia, sí, non? Moita máis chegada. Aí teñen a Denis, xogou para Joselu, este Lucas de primeiras con Angeliño. Angeliño, por certo, que ten un irmán pequeno que acaba de fichar no Villarreal, en idade cadete. Ou seja que aquí a cuestión de xenética, cuestión de familia. Sí, estamos falando de canteira, porque se vai para lá é porque vale, non? O xogador. Entón, bueno... E destes xogadores, a unha xogadora, Alfonso, que tamén tivo que emigrar para triunfar. Sí, eu creo que esta persoa que está aquí comigo non desentoaría absolutamente nada sobre o campo. Vero Boquete, selección galega mixta xa. Bueno, eso vai estar máis complicado, pero polo menos os estamos disfrutando do espectáculo. Que te está parecendo a selección?
A verdade é que estábamos comentando que estamos disfrutando moito. Penso que ademais Colombo... Oye, Iago, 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 Pau! O remate de Iago Pau! Dos minutos. Sí. Que estamos disfrutando con esta xogada moito máis. Moito máis. Xa na primeira parte estábamos vendo que pouco a pouco os xogadores estaban disfrutando máis, estaban se encontrando, combinacións. Penso que a xente está disfrutando, eso é o máis importante. Imagínate que a calidade que hai en riba do campo, ahora mismo sobre o campo, a que poda haber se estiveran todos os que... Pois que nun principio podían estar convocados. Sí, Galiza pois demostra durante toda a tempada que ten xogadores de moitísimo nivel. Oxe, temos aquí uns poucos, somos afortunados tamén de poder ter este nivel. Bueno, Vero está xa de vacacións, de volta de Múnich, supoño que aproveitando estes días para empezar a desconectar, non? Un pouquiño, as miñas vacacións son sempre entre comillas, pero estarei aquí uns días, despois vou ca UEFA a Milán, as finais da Champions, traballando un pouquiño tamén no meu campus, pero disfrutando da terra. A verá campus, verbo que tamén este verán. A verá, sí, este verán iremos a Porto do Son, estaremos ali unha semana disfrutando tamén cos rapaces. Bueno, ahora que estás preto do presidente da federación, convencio para que haxa tamén un partido da selección feminina, non? Sí, eu penso que hoxe terá que salir na conversa algo así. A veremos si pode ser na próxima edición. O gallá, grazas, Vero. O gallá. Oye, ese lanzamento puede marcar Venezuela. Pique se estivo de facer o gol do empate, no, porque era unha xogada que estaba invalidada por fora de xogo. Vero Boquete, a nosa gran embaixadora do fútbol femenino. Bueno, non só galega, senón española, porque embaixadora da UEFA. Vais a producir o primeiro troco en Venezuela, vai entrar Cufati. Outro xogador, bueno, creativo, de corte creativo no centro do campo de Venezuela. A ver, caleo troco que fai Venezuela. Que fará o seu debut coa selección venezolana. Este rapado Deportivo Cuenca. Pero é un deses xogadores que está aí na raia de estar entre os 23 elixidos ou de quedar fora. Agora mesmo ten 30 xogadores. A selección venezolana, 7 terán que quedar descartados de cara a esa Copa América do Centenario, que vai principiar en nada, en 15 días. Non sei se escutaba polo son ambiente as indicacións que estaba a dar Michel Salgado. Mariño que busca José Lu. Iso cambiou a maneira de xogar, o que vos diciades. Sí, cambiou, ademais, ainda que Iago e Lucas xogan nas bandas, teñen tendencia a meterse hacia dentro, o que vai facer que os laterales tamén se podan incorporar máis que na primeira parte, e o que vai facer que Venezuela lle poda atacar polas bandas a Galicia con un 2 contra 1, non como pasou na xogada anterior. Aí teñen a Denis Suárez, toca atrás con Johnny de novo para Denis Suárez, Joan Domínguez, Lucas Pérez, a ver se prova Lucas Pérez, prefire xogar na frontal con Iago Aspas, que bonita triangulación, este José Lu, o balón atrás de José Lu, Iago Aspas, Lucas Pérez, foi sello, controla Lucas Pérez, oportunidade nova para a selección galega. Lucas, sí. Iago Lucas. Ahora sí que nos está gustando a selección, ¿no? Sobre todo por esta banda, que por donde está llegando peligro, ¿no? Sobre todo por Iago Aspas, cuando conecta también con Lucas, ¿no? Dos jugadores absolutamente diferenciais dentro del fútbol español. Iago Aspas y Lucas Pérez. Veremos para quién favorece ese balón de banda. Último en tocar fue Angeliño. Pero otra vez más ameazou Galicia con marcar o segundo. E Timi, dobre troco na selección venezolana. Sí, un dobre troco no equipo venezolano. Confírmase esa entrada de Cufati e a de Figuera, un medio centro. Marcha... pensé que se marchaba Rómulo Otero porque viña a recibir indicacións. Sí, marcha Santos. Digamos, marcharon polo outro lado e xa nin viñeron a... Sí, sí. Xa nin viñeron a darlle a man aos seus compañeiros. Bueno, pois Figuera é un xogador teóricamente titular dentro do combinado venezolano. E Cufati, como dicía Luis Timiraos, un media punta que xoga o seu primeiro partido con esta selección. Flores foi outro sustituído. Aí está movendo Venezuela. A ver se Figuera lle dá outro aire.
O equipo venezolano no centro do campo, un pouco máis de posesión, un pouco máis de presenza. Si, foi un xogador que se mancou no último encontro de clasificación fronte a Chile. En o seu lugar entrara Seijas, unha circunstancia curiosa porque pouco despois Seijas incluso foi sustituído por Blanco. Está a xogar Denis Suárez, perde Denis Suárez, tenta montar a contra Venezuela. Josef Martínez pedía falta, dá a lei de vantaxe Iglesias Villanueva. Está a xogar Venezuela pola banda esquerda. Al selección venezolana encaminándose cara a esa Copa América do Centenario. Esa Copa América extraña que se vai a xogar nos Estados Unidos. Tocou Víctor García con Rómulo Otero. Rómulo Otero tentaba combinar con Jefrén Suárez. Pero outra vez a recuperación da selección galega e a falta cometida por Jefrén Suárez. Claro, Venezuela, hai que recoñecer, faltanlle xogadores importantes. Salomón, sí. Rondón, falta de Alberto Peñaranda, falta Juan Piañor. Sí, xogadores que marcan a diferencia, sobre todo arriba, un descubrimento Peñaranda este ano no Granada. Bueno, ahora o cambio que fixo foi tratar de, saben que ahora van a ter un pouco máis de espacios, este xogador número 5 que entrou, Figuera, un xogador de moi bo último pase. A ver se podía chegar Mariño, aí arriscou Mariño. Se van a producir este tipo de situacións, non? Arriscou Mariño, chegou antes Josef Martínez, que non precisou arriba. Tenta sair Diego Mariño, ven a recibir Pedro Mosquera. E fíxate xa como Figuera está en riba de Pedro Mosquera. Como non quere que a selección galega saia cómoda. Pues estamos cun dos protagonistas da primeira metade, co porteiro Sergio, para saber como viu desde a súa posición, como viche esa primeira parte. A verdade é que moi ben, non? Creo que realizamos un xogo pois moi bo, creo que bueno, ao principio igual unhas poucas dúbidas, pero conforme foi pasando a primeira parte, pois creo que o equipo botou mostras da súa calidade, non? Do seu bo xogo, non? Creo que tivemos o control, o dominio do partido, máis ocasións coa calidade que temos arriba e creo que somos dominadores por unha primeira parte e tivemos dominando o partido. Un equipo ademais de unhas enormes posibilidades pola xuventude que tedes, porque incluso faltan xogadores importantes. Sí, creo que somos un equipo de moita calidade, ao que nos gusta ter o balón, que nos gusta xogar co balón, e demostramos na primeira parte, non? Creo que bueno, é un dos nosos fortes, non? Ter o balón, xogar, e bueno, creo que hai que seguir así e disfrutar desta selección tan xoven e como dixi, tan variable, non? Porque calquera pode xogar en calquera posición desde arriba e non se nota, non? E como te sentiste na túa estrea coa selección galega? Pois feliz, orgulloso, un soño cumplido de poder xogar ca selección da miña terra, de Galicia, e bueno, xa se xa moitas máis e que isto se siga facendo pois sempre que se poida, que para min é un orgullo e que a xente siga disfrutando desta selección, non? Moitas gracias a Sergio, para que siga disfrutando o partido no banquiño. Agora con este córner forzado a favor de Galicia, córner que vai a sacar Lucas Pérez, viña a recibir Denis Suárez, vai a pegar arriba Lucas, o envío de Lucas, non conseguiu prolongar Pedro Mosquera, Iglesias Villanueva que outra vez bola o curruncho, de novo para que saque Lucas Pérez. Van pasando os minutos nesta segunda parte, camiño do 15 da segunda metade, con ese resultado de 1-0, tanto marcado por Iago Aspas, o centro de Lucas, a piques de converterse en gol olímpico, a pelota que se foi pechando e acabou salvando Fariñez. Fixadevos como se foi envelenando, bueno, iso entraba. De novo Lucas Pérez, o saque de Lucas, a pelota rexeitada, gaña o rexeite Hugo Mayo, insiste en xogar con Lucas Pérez, toca para Pedro Mosquera. Mosquera, Joselu, o control de Joselu, aí teñen a Joselu tirándose o chan, consegue recuperar, xoga para Denis Suárez. Pero todo xogo por esta banda, sempre, sí. Sempre, pola banda dereita, non? A verdad que, bueno, marcan as diferencias os xogadores que estamos falando, polo tanto, o equipo tamén ten que ter outros recursos, tiñemos que utilizar un poquinho máis outra banda. Correcto. Sí, imos aproveitar que o balón está en posición defensiva para falar brevemente con Jota. Jota, menudo ano, non comezaba do mellor xeito coa túa lesión e acabas debutando coa selección galega. Sí, a verdade que o partido está moi bonito, o equipo está disfrutando moito, eso é importante, ao final que a afición poda disfrutar tamén do bo xogo. Eu creo que temos un equipo de grandísimos xogadores, un equipo de moitísima calidade. Estamos facendo disfrutar a afección e nos estamos disfrutando. Bueno, totalmente esquecida esa lesión,
fixouse che curta a temporada? Sí, a verdade é que cando tes unha lesión de longa duración sempre empeza a temporada pois diferente. E máis, ao final tamén tes outras pequenas lesións polo ano, é máis complicado, pero bueno, ao final acabar ben a temporada e empezar o ano seguinte máis forte que nunca. E que vai ser de ti o ano que ven? Sei que se no Eibar volves ao Brentford. No, eu teño ainda un ano máis de cesión no Eibar, e mentras o Brentford no me fitúe a non quera venderme a outro clube, pois seguirei no Eibar. Moita sorte a Jota, que, como dicíamos, tivo unha grave lesión a principio de temporada xogando co Brenzo. Olho Lucas, Xoán Domínguez, Xoán na frontal, de novo Lucas que se revolve, Lucas que non conseguiu armar a perna, pero este Lucas Pérez é un auténtico diaño, estaría a causar moitos problemas á selección de Venezuela. Agora a carreira de Josep Martínez, conseguiu curtar Hugo Mallo, e volta a iniciar a selección galega. Que ven agora a selección galega, non? Atacando ben, metendo o rival atrás. Lástima que, bueno, que Angeliño pois este demasiado solo na banda izquierda, ¿no? Todo. A ver, José, o pase de José Lu, Iago de primeira. Rematou fora Iago. Perdón, José Ramón. No, decía que todo solo vai pola banda dereita, ¿no? Pola banda izquierda, Angeliño, penso que está demasiado solo, ¿no? Baixan ben todos aquí, Lucas, Iago Aspas, José Lu, todos están entrando por aquí. Igual coincide que é a zona máis frouxa tamén da defensa de Venezuela. Porque os xogadores teñen a tendencia esa de atoparse. Ahora Lucas e Iago están moi separados e queren estar xuntos, non? Pero sí que é certo de que Galicia está tendo un pouco máis de dificultades pola banda izquierda. Ao ser tan previsibles por este lado, o pagan porque lle recupera máis rápido o balón Venezuela e lle pode crear contras perigosas, non? A ver agora pola esquerda, aparición de Angeliño. Vaise para arriba Ángeles Morís. Xoga con Lucas para Iago. Iago para Angeliño, de primeiras Angeliño quería devolver para Iago. Protexe Iago, xa está buscando o centro. O pase con Calcaño. E que ha subido o árbitro. Pois alguna infracción de Iago no control. Si aproveitamos, Gus, esta falta para falar co home que nos quedaba, con Fran Rico, outro dos homes sustituídos no descanso. Fran, menudo final de temporada, a mellor guinda posible, salvación do Granada e agora mesmo debut coa selección. Pois sí, encantado de estar aquí porque é un placer xogar con estes xogadores, paseino moi ben na primeira parte, xogamos un bo fútbol, estes eventos son moi importantes para todos nós, oxalá se poda repetir moitas veces. Teño unha dúbida, e témola tamén teñen aos nosos comentaristas. Este equipo, tendo en conta que este ano a Eurocopa disputan 24 equipos e se clasificaron seleccións como Albania ou Islandia, ti ves a este equipo con posibilidade de clasificarse, por exemplo, para unha Eurocopa? Sí, totalmente. Habría que velo, pero penso que hai xogadores moi importantes ahora mismo da Liga Española aquí e de fora que rinden un nivel altísimo, que están entre os mellores. Eu penso que temos unha selección para facer moitas cousas importantes, non? Así que, bueno, solo espero que se repitan máis veces estas convocatorias porque pasámoslo realmente ben e disfrutamos moito xogando xuntos. Bueno, con que camiseta vamos ver a Fran Rico a vindeira temporada? Bueno, quedanme 4 anos máis de contrato en Granada, así que se non pasa nada raro, nada extraño, ali seguirei. Pode pasar algo raro? No, bueno, sabemos que no club están pasando cousas, que hai unha posible venta que se está falando e non sabemos o futuro dos xogadores, pero en principio, porque temos contrato aí, mentre non nos digan nada, seguiremos ali. Moitas grazas a Fran Rico, deixámolo que siga disfrutando o encontro. Un dos grandes capitáns do Granada. Iso sí, en Granada, deixa o cargo Quique Pina como presidente e a ver o que acontece nas vindeiras datas. Atención a Lucas, pegou Lucas. Vende unha posición moi afastada, chapou Fariñez. Unha das cousas que vai pasar é que Peñaranda acaba de ser vendido ao Watford. Non sabemos se o Watford o vai deixar outra temporada máis no Granada. O pasa que aquí entra a familia Pozo, claro como eles cocen todo. Esa ruta, Watford-Udinese-Granada. Granada, sí, é bastante habitual. Bueno, vai entrar Pape Cheik, Pois tamén tiñamos ganas de ver a Pape Cheik, como decía Xosé Ramón, un xogador que el ven seguindo dende que tiña, canto Xosé Ramón, 14, 15 anos. Sí, 15 anos, habrá que ten moitísimo talento, moita calidad, sabe manexar... Cale a súa posición, porque sempre temos esa dúbida. Eu penso que é medio centro. Particularmente o que penso. Xogador que Berizzo incluso empregou como lateral dereito, é dicir, falábamos antes da polivalencia dos xogadores, e o caso de Pape é
Un deses xogadores que pode valer para moitos postos. Tenta sair Venezuela con Rómulo Otero, pero que non lle dá ninguna posibilidade a selección galega de irse ao ataque a Venezuela. Ahora sí que está recuperando pronto o balón a selección, ¿verdad? Está presionando ben, hai moitas axudas, recuperan pronto o balón e ahora o moven bastante ben, non? Alexando o balón sempre do rival. E Pape Chei que vai bueno, entrar por Johnny. Un pouquiño. Vai ser Johnny o xogador substituído. A ver agora Angeliño por esa banda esquerda. Non puido marchar Angeliño, non conseguiu conectar. No pase con Denis. Pedro Mosquera, sempre atento na recuperación, sempre cometendo esa primeira falta. Sí, creo que Angeliño que está pasando un poquinho mal. Primeiro porque, bueno, son 18 anos, estamos falando dun xogador que é último ano de juvenil. E despois non acompaña os compañeros, verdad? Demasiado pola sí, banda. Sí. Bueno, e outro aplauso que merece Johnny. Despois dunha fantástica temporada, 36 partidos xogados en primeira división e que vai a culminar con esa, aínda que sexa só estar unha semana coa selección española, Mosqui, pero... Vale, moito a pena, por eso hoxe un día grande, despois de tanto tempo sin xuntar a selección, era hora de xuntar esta calidade que estamos vendo no campo, ¿no? A ver que nos di, Johnny. Estamos con Johnny porque se veía como si se lle fixara curto o partido, por ti seguías. Sí, la verdad que sí, la verdad que está siendo muy bonito todo esto. Lo hablábamos, ¿no? Todos teníamos ganas de jugar y así lo estamos demostrando. Un gran apoyo de todo el estadio, de reacción de la afición y la verdad que gran juego que está haciendo el equipo y muy bonito, ¿no? Ojalá que se siga haciendo esto porque la verdad que es una gran fiesta el fútbol. Y además, en aquella primera vez que jugades todos juntos, se mella como si os registros xa estiverais pillados. Sí, yo creo que a pesar de que sea la primera vez, como dices tú, yo creo que al final a todos nos gusta jugar, a todos nos gusta tocar el balón y así lo estamos demostrando, ¿no? Al final como todos jugamos es mejor con el balón en los pies y hay una gran calidad dentro del campo y lo están demostrando todos, ¿no? Yo creo que desde los porteros hasta la delantera, Lucas, Yago, José Lu, la verdad que hay un gran equipo y la verdad que ojalá que estemos haciendo disfrutar la afición porque se lo merece. Además, como... Guindó pastel, por última vez en la temporada acabaste jugando en la tua posición. Sí, bueno, eso es lo de menos, ¿no? Lo importante es jugar, disfrutar y hacer disfrutar a los que están aquí, como dije antes. Disfrutaste. Sí, la verdad que disfruté mucho, ¿no? Por eso quería seguir jugando un poco más. Gracias, dejámoslo que descanse. Un portento Johnny, un jugador extraordinario. Presidente da Federación Galega de Fútbol, Rafael Uzán, moi boas noites. Moi boas noites. Bueno, xornada polo momento redonda, non? Está gañando a selección, por fin xa unha realidade, a Irmandiña de novo, encima pois, con este fútbol. Sí, a verdade, eu creo que o que máis está sorprendendo, quizá, debe ser o fútbol que está ofrecendo a selección de Galicia, non? E creo que o están pasando fenomenalmente ben, creo que se lle preguntamos a todos os que están no campo, pois a sensación que se levan é o éxito deportivo, é dicir que Galicia ten unha selección extraordinariamente competitiva e que estou convencido además que vai a ganar este partido. Temos datos de afluencia, presidente? Sí, pasamos un pouquinho das 18.000 personas, que creo que en un estadio en un día laborable como hoxe, eu creo que está realmente moi ben e polo tanto agradecerle a todo o público que ven desde toda Galicia pois que se acercara a este maravilloso estadio de Riazor para volver a ver de novo a selección de todos os galegos, que neste caso é a selección de Galicia. Bueno, quedanos aínda 20 tantos minutos para seguir disfrutando, pero bueno, supoño que isto non acaba aquí, o ano que ven vai volver a selección, non? Ten que volver, esta é a primeira etapa e polo tanto detrás desta teñen que vir moitas máis, pero sí é certo que hai que agradecerlle de maneira moi especial aos patrocinadores que fan posible que esta selección este hoxe aquí en Riazor con esta calidad, demostrando ademais que temos un magnífico fútbol en Galicia e somos unha verdadeira potencia, non? Volverá no mes de maio ou cree que ainda se pode habilitar algunha data no Nadal para ver a selección galega? Bueno, a mí me gusta cando maio é o mes das flores e sobre todo no verano, que se acerca tamén o verano, non? É moito máis agradable que en inverno, que se ten feito en Navidades, polo tanto creo que esta é unha moi boa fecha antes de que eles se vayan incluso de vacacións e creo que polo tanto acertamos incluso neso da fecha, aínda que foi todo bastante apresurado, pero finalmente está tendo un verdadeiro éxito e agradecerlle, como digo, a todos e tamén ao público que nos está vendo desde a propia televisión de Galicia, non só en Galicia, sino a nivel internacional tamén, porque así nos están comunicando a través de diversos medios de comunicación. Grazas, presidente. Moitas gracias. Bueno, que si vemos con fame de marcar a Lucas, Lucas está... Sempre, que quero seu gol. Sempre competitivo. Sí, sí que ahora necesitamos un goliño máis, non? Para ver se si somos capaces de disfrutar máis.
e de ver un fútbol máis brillante, non? Que é o que estamos vendo agora. Ahora queremos ter demasiado control, mover demasiado o balón, pero nos gustaría ver un poquinho máis de profundidade e un fútbol máis brillante, non? Bueno, cando o balón chega a Iago Aspas e chega a Lucas, a profundidade xa está garantida porque queren ver a portería sempre. Sí. ¿No? Destacamos a xente de arriba, pero hai que facer mención a xente de atrás, porque ahora mesmo, anteriormente, estivemos atacando como estamos facendo ahora, e tanto Juan Domínguez como Álex, como Mosquera, teñen un rigor táctico sin balón cando se perde de tapar a xogadores que quedan por detrás da pelota, e por eso están cortando contras do equipo contrario, que casi non se está acercando a área de a mí me da un poquinho de pena ver a Angeliño lá el solo, non? Sí, ese quizás é ese quizás é o que hoxe está pagando un pouco o plato, porque bueno, se conectan aquí Iago e Quique, perdón, é Lucas, deixan aquel un pouco desprotegido. Bueno, a ver se ten a súa oportunidade de aparecer unha boa acción na segunda metade, Angeliños Morís. Figuera que creo que Michel quitó... e Fran creo que se van a dar conta do detalle. Si, dicía que Figuera que lle quitou a bota a Denis e viu o cartón amarelo. Primeiro cartón amarelo do partido, por certo. Momento no que vemos a onda no estadio de Riazor. De Riazor, como decía o presidente da Federación Galega, Rafael Louzán, que presenta de un magnífico aspecto por riba desas 18.000 persoas, en torno aos 20.000, prácticamente un 60-65% do aforo de Riazor. Jogando Venezuela entre liñas, Venezuela que non quere marchar daqui cunha derrota neste primeiro partido de preparación para a Copa América. Aí o balón perdido por Rómulo Otero, recuperado por Pape Chey, Denis Suárez, Iago Aspas. Bueno, aí buscaron a Iago Aspas, a falta clarísima de Yangel Herrera. Incluso se cabrea Iago Aspas, porque foron descaradamente a buscalo. Vai entrar Ponce. Ollo este dianteiro, porque utilizou un sudamericano sub-17 de 2013, Rafael Dudamel. Quedou subcampeón Venezuela por detrás de Argentina, empatado a puntos, e marcou 7 dos 8 goles da selección venezolana. No, de feito, un xogador time que está na Sampdoria, no fútbol italiano. Primavera. Denis Suárez, a ver se prova Denis, o centro de Denis. Non chegou para rematar Joselu. Tiña as dúas opcións, Denis, de meter o pase ou de poñer o centro. Bueno, e o que nos gusta é ver a bancada disfrutando. Seguro que todo o mundo vendo o partido pola televisión disfrutando tamén, orgullosos destes xogadores. E vai entrar Diego Lende tamén. Toca cara atrás, Iago Aspas, Denis con Lucas. Non chegou Lucas Pérez, anticipou Fariñez. Bueno, pois outro rapaz que está en indemnidade juvenil, como é o santiagués Diego Lende. A ver cal é o xogador que marcha. En teoría Mosqui. Ben Alex, ben Hugo. Eu creo que vai a ser Hugo Mayo. Dos dous terá que deixar o seu sitio no terreo de xogo. Joga Alex Bergantiños precisamente con Hugo Mayo. Diego Mariño. Hugo Mariño vivindo moi confortablemente o partido, o igual que Sergio. Bueno, Sergio tivo unha parada de moito mérito na primeira metade. Veré que Venezuela non lle está a chegar. Pois vai ser Denis, Iso vai facer que Alex suba pouco a súa posición. Escoiten eses berros de Galicia. Xogando Figuera. Move por dentro Herrera. Tocou Herrera para Cufati. Aí é onde ten facilidade o Venezuela, sí, verdad? Sí, chegando, sí. A ser vista demasiado solo. Sí. Agora sacou a selección galega. A ver se argalla un contragolpe Joselu. Non puido marchar Joselu. A presión de Yangel Herrera. Insiste a selección venezolana que non quere marcharse de Baleiro de Riazor. Esta concentración na que estivo en Sanxenxo, adestrando en Porto Novo, en Ribadumia. Pape Chey, que esa saída de Pape Chey con Iago Aspas. Iago Aspas a carreira, o apoio de Lucas Pérez. Sí. Vai a buscar Iago. Lucas, fora de xogo. Fora de xogo de Lucas Pérez, cando xa tiñamos o segundo gol na rede. Estábanse buscando Iago e Lucas. A ansiedade de Lucas por marcar, daba sensación, Ai, o fora de xogo, moi xustiño, Bueno, fora de xogo, posición antirregulamentaria, segundo asistente de Lucas Pérez. E ollo, porque vai adiantar a súa posición, Pape. E atención a esta ovación
marcharon os dous xogadores que van a estar coa selección española nesa primeira semana. Ovación para Johnny, pero Timi, vai ovación para Denis Suárez. E vamos a ver cales son as súas impresións, Denis, desta ovación que se está a tributar ao público. É moi emocionante jugar por Galicia, por mi comunidad autónoma, representando a mi pueblo, Salceda, Vigo, a toda Galicia. Y bueno, la ovación pues es un premio al partido hecho. ¿Desde Galicia para un? Sí, por supuesto. Yo siempre que vengo a Galicia, siempre la considero mi tierra. Es donde vengo cuando tengo tiempo libre y bueno, siempre estoy agradecido. Bueno, este troco ten algo que ver coa tua convocatoria coa selección española e coa entrada que xa acaba de facer Figueira, que xe quitou ata a bota. Sí, por supuesto. A ver, na primeira parte ya estaban, verdad que estaba entrando fuerte y por precaución el míster ya me dijo que el lunes tengo que ir con la selección española y bueno, mejor descansar y prepararse para el lunes. ¿Apuntaste a outra? Por supuesto. E o ano que ven, Barcelona, Villarreal, ¿dónde vas a estar? Cuando acabe la temporada decidiremos. Ollo Lucas, o pase atrás de Lucas. Non chegou Joselu. Outra oportunidade para a selección de Galicia. Está emborcada sobre a área de Venezuela. A ver se pode tirar proveito. Esta é a repetición da última oportunidade. Outra vez con esa presenza de Lucas Pérez, que é o encargado de sacar o córner. Tentaba prolongar Pedro Mosquera. Vai a sair Venezuela. Ya está tapando Joan Domínguez. Esa bola que vai a favorecer a Alex Bergantiños. Toca para Hugo Mayo e xoga atrás con Diego Mariño. Inicia Diego Mariño con Alex Bergantiños. Bueno, Diego Allende, que representa o futuro. Diego Allende, Pape Cheik. Sí, un xogador que está acostumado a xogar aí de central. Desplazou a Hugo para a banda, que tamén é su posto natural, non? Un xogador, como dices ti, Gustavo, de futuro, que xa debutou este ano en primeira división. Temos esa canteira e temos estes xogadores aquí gracias a que se confía en xogadores de base, ¿no? Olla recuperación de Figuera. Saca un contragolpe Cufati con Rómulo Otero. A ver se pode chegar Angeliño. Aí anticipou Rómulo Otero. Fíxate Pape, que pasou dende o lateral dereito, agora cara ao medio centro. Quedou tirado no chan o xogador venezolano de Iglesias Villanueva, que non houve nada. No caso de Pape me parece curioso, non? Da 18 anos e como pode pasar de lateral a medio centro, non? O talento que ten que ter ese xogador para en dos postos tan distintos. Incluso no Celta B xogou partidos por diante de dos medios con chegada a gol. Bueno, ten unhas condiciones físicas tamén importantes. Eso é da calidad do xogador. Sí. Quedou tirado no chan Rómulo Otero e foi precisamente Pape o que se apercibiu desa circunstancia, o que lle mandou os seus compañeros para o partido. Non sei se vos lembrades o ano pasado no europeo, que se disputaba un pouco máis adiante nas datas, polo mes de xuño o xullo, cando a selección española que quedou campeona de Europa, cando os encontros se descontrolaban, o adestrador sacaba a Pape Cheik para que puxera a orde. E que é un xogador cun físico realmente privilexiado. Ti dices que ten 18 anos, non o creo, porque é un xogador cun estamos falando da calidad que ten, pero é fuertísimo. É un xogador xa que está acostumbrado pues, a xogar con xogadores de moitísimo nivel, e bueno, que está crecendo internacional en todas, ¿no? Categorías, hasta Sud-19. Por lo tanto, penso que está en un xogador chamado a ser importante, sí, dentro do Celta e dentro do panorama nacional en... estamos falando xa incluso me atrevo a decir de primeira división. Sí, que chamabanlle como... Olimpia para brisas polos seus movimentos, sí, porque iba dun lado a outro. É que como se tivera acelerado o proceso de madurez para ser futbolista, porque é certo, estás vendo xogar e a verdad que dá unha sensación de futbolista de maior edad. Tenta recuperar Galicia con Diego Allende. Aí teñen Allende, que non se achica diante dos xogadores internacionais venezolanos. Sacará de banda Hugo Mayo. Imos entrar nos últimos 10 minutos de partido. Recorden, remataremos este partido. Despois quedarán todos vostedes coa programación habitual, co programa dos Benres, co Luar, e todas as reaccións que nos deixe este Galicia-Venezuela poderémolas ver mañano Telexornal Mediodía. E recorden, fútbol na nosa segunda canle, confirmado, confirmouse hoxe, Cádiz Racing de Ferrol, mañá ás 9 da noite. Ollo a xogada. Pique estivo de rematar Joselu,
Insiste Angeliño, no pudo llegar Angeliño. Vaya a salir Venezuela, a ver si puede recuperar Lucas Pérez. Trabajó Lucas Pérez en defensa. También o fai, también o tentaba hacer Iago Aspas. A saída de Venezuela con Villanueva. Villanueva, Josep Martínez. Herrera, toca Cufati. Martínez, Martínez para banda derecha. Ahí donde vaya a llegar en total vantaje Víctor García. Rómulo Otero. Rómulo Otero que quiere jugar con Figuera. De nuevo Rómulo Otero. Bueno, por fin un poco de calma para Venezuela. Después de estar defendiendo durante muchos minutos en esta segunda mitad. Joga Villanueva, pase de Villanueva. Consigue curtar a Lende. Completa acción defensiva. Veremos Diego Mariño. Insiste con Allende. Allende a saída para Joselu. Que ven faísto Joselu. Aguantar primero pase. Lo que pasa es que ahora no estamos teniendo balón. E nos costa muchísimo recuperarlo. Tenemos que calmarnos un poquito más, no perder balón, moverlo con más fácil, con más sencillez, para no pasar apuros. Y sobre todo, bueno, ahora que se está acabando el partido, pues más motivo. Aquí estamos, José Ramón, minuto 80. Digamos que a selección galega ponga aquí un punto de final en su esta temporada y la selección venezolana todo contrario. O que tenga un punto seguido, porque los momentos de forma también deben ser distintos. Sí, yo creo que o partido a Venezuela lleve muy bien, porque bueno, vais a encontrar con rivales difíciles, pero si enfrente tuvo un rival muy difícil, complicado, seguro que agradece mucho de cara a Copa América. Y que las selecciones que va a tener ahora por diante Venezuela, ya te digo yo que no van a ser, digo, en ese camino de preparación, no van a ser mucho mejores que las. Que es la selección galega. Ahí vaya a tener partidos, creo que eran diante de Panamá, Costa Rica. Son dos grandes favoritas. Sí, experiencia de Ose, vamos, se ven como anillo dedo, ¿no? Sí. A Venezuela. Tomarán buena nota, un entrenador para él es importantísimo, ver cómo están los jugadores, ven dónde tienen que mejorar, ven dónde están los problemas para darle solución, ¿no? Sí, decía Gus que en la Copa América va a tener a dos candidatos a lograr o título, Uruguay y México. En eso que contan, creo que también comparten grupo con Jamaica. Sí, en la primera jornada, sí, donde pueden lograr la victoria. Serán de esos terceros que se metan en cuartos de final. Y a partir de ahí, pues intentar hacer la fazaña que consiguieron en 2011. Oh. Atención al detalle de Pape. Pape, agua que no conseguirá poner o pase cara Angeliño. Pero ese caneo de Pape fue fantástico. Tocó con la cabeza Alex Bergantiños. Pape, ahora sí, Ángeles Morís. Le bota pelota fuera porque quedó mancado un jugador de la selección venezolana. Ahí veamos de nuevo ese detalle de Pape Cheik. O el jugador do Celta. Bueno, y los problemas físicos que son para Víctor García. Los venezolanos que le va actuados todos los minutos no partido. Víctor García, Rómulo Otero, fixo máis trocos Venezuela que a selección de Galicia. Camino de minuto, 83 de encuentro. Llega Valero, gol marcado por Iago Aspas. Hay una que se echa o de menos. Siempre rematado partido con victoria, un caramelo, un aliciente. Sí, mucho mejor. Siempre se queda mucho mejor el cuerpo, ¿no? Los jugadores es lo que quieren. Hacer un bosogo, brillar. Si es una victoria, pues mucho mejor. Ahí tenemos a Joselu. Siempre nos lembramos de aquel regreso en 2005. Que fuera en un ambiente, en una atmósfera espectacular, ¿no? Campo de San Lázaro, aquel partido que rematara con victoria por 3-2 contra Uruguay. Primera otra victoria en este mismo recinto diante de Irán por 3-2. Y ahora ganando ya Venezuela por 1-0. Danse le ven a selección sudamericana a Galicia. Pollo centro de Hugo. A pelota despejada por Chancellor. A ver, Hugo se puede aprovechar o rexeite. La pelea de Hugo con Villanueva. Villanueva que vaya a pegar arriba, balón rexeitado por Hugo, saque de banda. Aunque sí, un acerto de las dos alineaciones que hubo en la primera parte y en la segunda parte para tener un equipo equilibrado. Porque ahora en la segunda parte, con jugadores que se quedan más arriba sin baixar, a gente que está por detrás con muchísimo criterio para no verse sorprendidos. En la primera parte, a lo mejor no tenían esos jugadores que llegaban tanto, pero sí que tenían más tocadores. A mí me gustó los dos planteamientos de las dos partes. Pues ven, el último dos trocos en Venezuela entra o central Benítez en lugar de otro central García. Estaba pensando que sería de esta selección, si le metemos a Iago Falque, que se mancó un nuevo adestramento de onte, si metemos a Roberto Trasorras, que es un jugador que también está mancado, acabó la temporada entre algodones,
non puido xogar este partido. Bueno, tantos e tantos xogadores que temos espallados polo fútbol español e polo fútbol mundial. O centro, Joselu. Tentaba cazar o remate de primeiras, Joselu. Non puido facelo. Diego Castro, Tini, que acaba de ser nomeado mellor xogador da Liga Australiana. Efectivamente, sí. Acaba de ser elegido o Perth Glory mellor xogador da Liga Australiana. Pois Diego Castro, infinidade de xogadores galegos que están triunfando. Bueno, Alex López, que se caeu a última hora, está moi preto de ascender co Sheffield Wednesday a Premier League. Agora xogando Angeliño, que non nos queremos esquecer de ningún, todos os que están en segunda división, no Clube Deportivo Lugo, caso de Seoane, de Pita, de Inso, central do Leganés, que pode xogar ben no Leganés, ben no Deportivo a vindeira temporada en primeira división. E incluso, Gus, lembraste que durante dous partidos da anterior etapa viñera reforzalo Ricardo Cabanas, sí, que era titular na selección suiza. Pois tamén hai xogadores dese tipo, como Lodeiro de Boca Juniors, Emiliano Insúo do Stuttgart ou Gastón Pereira do PSV. Ollo pase Lucas Pérez, Lucas, o control de Lucas impactou en Fariñez. Aí quería facer o control do Lucas, elevou por diante o porteiro venezolano. Se facer danos dous, sí. Aí Lucas estaba mirando pro balón. Bueno, saíron os dous xogadores, Maloi Tanobre, pero impacto durísimo entre Lucas Pérez e Fariñez. Para que nos faga Gus unha valoración, que despois non vamos ter tempo, Fran, do que foi este partido de dous partidos nos que un desexaría ter menos anos para poder estar no campo, verdad? Es evidentemente, porque todos podemos veros a enorme calidade, o que viñamos dicindo, non, toda a semana, que é un equipo de momento único, porque creo que o mellor equipo que na historia, o mellor quizás que se podía facer aquí de Galicia, e a verdade que foi unha maravilla hoxe disfrutar desta selección. E saiu todo según o previsto, segundo tiña desprevisto tanto Michel Comati? Mira, de momento que, bueno, máis importante que non haya lesionados, eso por un lado, e despois, bueno, máis ou menos se xogou bastante ben ao fútbol, a pesar de que, bueno, non era... É a segunda vez que están xuntos estes, non? O compromiso que os he demostrado foi excelente. E a resposta a temos na xente, a xente entregada. Todo, totalmente, home, é normal despois de ver un partido tan bonito. Pois seguimos co encontro. Esas foron as opinións de Fran. Fran na segunda metade, Michel Salgado na primeira. Hai que agradecer, porque non é habitual que un adestrador fale no medio do partido. Non sei se se pasou algunha vez, José Ramón. Bueno, é un día de festa, é normal, sí. Non hai tensión, bueno, a xente está máis tranquila, máis relaxada. Un día de partido con onde se xoga moito, pois o adestrador pois prácticamente non quer ver a nadie do banquillo, non? Aí tiñamos a Pedro Mosquera. Pedro Mosquera, Iago Aspas, Lucas Pérez, Ángeles Morís, Álex Bergantiños, Hugo Mayo, os que xogaron todo o partido para a selección galega. Digamos que a columna vertebral da selección, estes xogadores que hoxe demostraron, bueno, eles todos, un compromiso extraordinario, fixeron un bo partido. Xuntáronse onte, un adestramento, soltaron un pouco as pernas, algún concepto táctico habería que meter, pero sí, pouca como, cousa. Como dixo Fran, compromiso total dos xogadores, nadie se relaxou, todo mundo competitivo, todo mundo querendo xogar ca selección, todo mundo querendo demostrar. E bueno, ao final, pois, lástima, bueno, creo que se xogou ben, non todo brillante ao mellor que cabía esperar, pero sí que temos unha boa selección, e sobre todo unha selección con futuro, non? Porque hai moita xente moi xoven, e con xa, incluso con moita experiencia. Xa, sí. Se renovarías? Aí se que mollar, os adestradores. No, perdón. Si lle renovarías, dime. Sí, encantado. Creo que do banquillo, creo que tanto Fran como Michel, creo que serían bons entrenadores, sobre todo atrevidos. O mellor ven outro, e o mellor, bueno, pois estaría un poquinho máis mirando por outras cousas, non? E sin embargo, pois así disfrutamos máis do xogo, para que sea moito máis atrevido e sea incluso máis brillante. Vai engadir dous minutos. E quen é máis amarrón, Xose? Fran ou ti? Bueno, home, eu penso que el tiña que ser menos amarrón, porque era máis de ataque, non?
pero bueno, está demostrando que bueno, que lle gusta o fútbol, que tenga pasión por elo, e que, bueno, pois incluso en estes momentos pois lle gustaría adestrar incluso a nenos, non? Porque penso que pode aportar. Bueno, imos ir poñendo punto e final, porque unha vez subiu o final do partido, árbitro, van a quedar todos vostedes co lugar, zona de palco, Alfonso Hermida, bueno, como se viviu o partido? Por aí. Pois, ben, a verdade é que con pouca tensión, con moitos aplausos por parte dos presentes aquí no palco de autoridades, tamén, por suposto, con aplausos por parte dos convidados venezolanos, que, bueno, que se tiveron que conformar con aplaudir pouco, eso sí. Algún vímolo rachando protocolo e facendo onda, ¿eh? Sí, é verdade. Aquí vironse concelleiros, incluso o alcalde de Santiago, participando na onda, sí. Pois ese día festivo do fútbol galego, xa escoitamos as opinións dos dous adestradores. Mosqui, unha valoración final do que foi o partido. Pois o primeiro, que coincido que é unha festa do fútbol galego, que xa era hora que volvera. O mellor faltou un pouco de fluidez, pero para dous veces que estiveron xuntos, creo que a nota é notable. E logo que hai cousas que non teñen nin que traballar, porque a conexión que teñen a xente de arriba o fan casi de memoria. Enhoraboa ao fútbol galego e, bueno, enhoraboa a todos os que contribuíron a facer este espectáculo tan bonito. Non sei se repita. Sí, enhoraboa ao fútbol galego en general, a canteira, e bueno, vemos que hai futuro, ¿no? Dos xogadores, da canteira, por lo tanto temos que estar orgullosos destes xogadores, desta selección, e ojalá que dos próximos anos pois se den máis partidos e vexamos a evolución desta selección. Tini, o que dicía, que se repita, porque foi unha auténtica festa, un auténtico luxo disfrutar destes xogadores. 7 anos e medio pasaron dende o último partido, aquel 27 de decembro de 2008 diante da selección de Irán. Voltou a selección galega este 20 de maio, na Semana das Letras Galegas, este de 20 de maio, que vai a quedar para sempre. Ai, Mágoa que tamén estaba en fora de xogo, Iago Aspas, tampouco valeu o gol de Joselu, pero seguro que este 20 de maio de 2016 tamén vai a quedar grabado con letras de ouro na historia do fútbol galego. Foi o regreso da Irmandiña este partido diante da selección venezolana, que vai a rematar, ademais, o de menos, pero vai a rematar con victoria ese gol de Iago Aspas. Iago Aspas tamén quedará escrito nos libros, o igual que Nano, dicíache nunha entrevista a Timi, Nano, que cando marcou aquel gol, aquel primeiro gol diante de Uruguai, non era consciente. Ollo a esa xogada de Josef. Bueno, pois na última acción do partido marca o tanto do empate Venezuela. Vaya, Mágoa. Feo, verdad, de que acaba un pouco feo, sí, o partido. Sí, pero bueno, non ten que empañar o sí, día de hoxe, non, a festa de hoxe. Pero bueno, é unha pena. Bueno, algún berro tamén, algún venezolano había aí celebrando o gol. Escoitábamolo de fondo. Bueno, pena que non acabe o partido en vitoria por esta xogada de Josef Martínez no minuto 92. Había dous de engadido en a última xogada, o dianteiro do Torino, que pon este que vai a ser o resultado definitivo. Dicíamos de vitoria de Galicia, non. Venezuela loitou ata último minuto, ata último segundo. Sí. Estás queixando, Michel, de que se pasara. De que se pasaran do tempo. Está lle reclamando o cuarto árbitro. Bueno, tampouco iremos a protestar os árbitros. Bueno, isto que tengo fútbol que non entende de xustiza, non? Sí. Porque creo que si alguien mereceu gañar. Sí, pero bueno. Foi a única vez, non? Sí, foi a única vez. Peligro, mira, pero sí que é certo que o fútbol é fútbol, e hasta que se pite o final, realmente non acaba o partido, non se pode celebrar a vitoria, non? Bueno, foi na última xogada, grazas José Ramón. Grazas, Mosqui, grazas, Timi, grazas, Alfonso Hermida, grazas a todos vostedes por estar aí. Rematou o partido, marcou Iago Aspas o gol para Galicia, empatou Josef Martínez na última xogada do partido. Galicia 1, Venezuela 1, pero quedámonos con que foi a festa do fútbol galego.